nenos yogures con sedantes. Que vai ser o próximo? Petit Suisse de cloroformo? Que según o destape o rapazo cheira e caia desmayado, non? É que, non sei, pareceme moi forte, ademais pareceme cobarde. Sí, pareceme cobarde, porque se queren meter unha erva aos yogures que a tontos nenos, que se deixen de medias tintas, que lle metan hachís e que durma o neno un mes, sabes? E así ti aproveitas e vas de vacacións, e dallo tamén ao can e así non mo tes que abandonar na nacional, non? E dille a veciña que che rega as plantas, que de paso que vai, que pincho o neno cun pau a ver se respira, e senón que avise a los abuelos, que los papás están de viaje, non? Pero é que por riba, o concepto do yogur en si mesmo é absurdo. Un yogur para que os nenos durman. Todos os nenos durmen, joder. Un neno se non durme porque non está cansado, non ten máis volta, sabes? Eu estou seguro que aquí estamos un lote de xente e que se vos pregunto un por un, ningún dos que estamos aquí ten un cativo de un fillo, un veciño, un irmán pequeno, un sobriño de 6 anos que este ás 12 da noite dando voltas polo pasillo da casa en plan, la letra del coche, la hipoteca, que me embárgame el piso, que desta crisis non hai quen salga. ¡No! Un neno non ten esos problemas, un neno se non durme porque non está cansado e punto. Doctor, el niño non me duerme, señora, son las 5, a 4 a las 11, joder. ¿Sabes? Pero é que por riba che din, y hora Danonino con nuevo envase fluorescente que brilla en la oscuridad. Cabrones de mierda. Pero como carallo vai dormir ese neno se enche la habitación de botecitos fluorescentes? Joder, que o rapaz non sabe se está no seu cuarto ou na fábrica de Gusiluz. Joder, que está aí cheo de boteciños, que está deslumbrado, que non sabe se dormir ou ter un encontro na terceira fase, sabes? Que está aí o neno deslumbrado, que non sabe se está na súa habitación ou en Pachá, sabes? Aí na discoteca, tapao ca manta, que lle relucen os dentes aí cos neóns, e o neno, mamá, non puedo dormir, a nai desde fora, cuenta ovejitas, hijo. E o neno, según empeza a imaginar as ovelliñas, vai facendo, esta sí, esta no. É que... é moi fuerte. Bueno, por feita esta queixa, que espero que teñades en conta cando vayades ao supermercado a comprar lácteos ou derivados, que, bueno, eu de sempre me levei mal cos lácteos, desde unha vez de pequeno, que bebí unha botella de Norit pensando que era leite de cordero. Pero tranquilos, que non me tiveron que facer lavado de estómago, solo aclarado. Sí, gracias. E non me fixo daño, non me fixo daño, é máis, curoume unha úlcera. Sí, porque Norit cuida lo que lava. Pois feita esta queixa, que espero que teñades presente, despídome de vos. Moitas gracias. Estábamos aí en Bambalinas escoitando a Robert. Entre os varios compañeros que estamos, hai un de Vilagarcía e díxome, a idea del, dixo, bótalles un piropo. E certamente, estábamoslo comentando, a verdade é que todos son uns fenómenos de humor, todos os que acaban de pasar e todos os que quedan aínda por pasar polo escenario. Pero é que vos estades supremos esta noite. Un aplauso para o público que está maravilloso, de verdade, de corazón, de corazón. Ese de Vilagarcía é un dos grandes do humor. Carlos Blanco. Pa ti, que non aplaudes. Falta alguén esta noite, se me permitides, un grande do humor que se nos foi recentemente, o meu pai na ficción, Tuto Vázquez. Vou ser breve, que Roberto se estendeu. Vou vos falar de porno. E podría estar 2 horas, pero... hai nenos e tal. Ainda que os nenos están de volta e media, Xa miraron Sin Chan.
Se os ves nas verbenas hechas su polvorete. Ti espero, criaturiña. Al ritmo de la panorama, ya. A galega debe ser das poucas televisións que non ten porno. Non sei se está ben ou mal, ten moita vaca, iso sí, non? A galega é a única televisión do mundo na que unha vaca atropelada é noticia, entendes? Eu cando volvo de fora e vexo vaca atropelada en Aranga, digo, xa estou na casa, non? Xa estou na casa. Tamén dan sempre o atraco. Os da galega xa levan tantos anos dando o atraco de 1:30 que xa saben onde vai ser o do día siguiente, xa. Aos vellos venlle moi ben, non sabes? Porque xa lle din... Banda de Albano Kosovares por Arzúa. Que era o que antes chamaban o raposo, non? E xa os de Melide din, ai, veñen, xa veñen por Arzúa. Vamos a comprar aí unha cámara de videovigilancia. E moven o mercado, entendes? Os vellos ven eso para coller medo, justelles, entendes? A ver onde é o atraco de mañán, vou ver. E os da Jaleja chegan ao atraco antes do atraco, Sí. A velocidade que van por aí abaixo, da galega. Que non pagan multa ni nada. Pasa que eles non filman o atraco porque lles cadra co café. É a hora do café e eles eso do convenio levan, non dan. Mandan o que está en probas. Pero non lle dan a cámara, non vai a romper, entendes? Cando chegan o atraco xa non hai nada, ves ali un medio disparo, un coche tal, un mirando así polo banco ali. E acaban entrevistando a unha que pasa ali coa bata de alivio, que non quere dar a cara, empeza de espaldas, non sabes? Póñenlle debaixo, veciña. Pero vaise quentando, entendes? Xa empeza dicindo, é que non hai dereito, Non hai dereito. Home, non. Era boa. Xa polo menos debían darnos unha subvención. Que menos que unha subvención. Ainda que fora para candados mesmo. Que o meu home xa puxo unha pantalla, aí no jadiñeiro puxo unha cámara e mira a televisión e confunde. Non é a primeira vez que me di, mira, xa puxo un ovo Iniesta. E dixo, como vai poñer un ovo Iniesta? Me lucho puxo. Non ves que lle puxen Iniesta a unha jaliña que... Unha esbrancuxada, pero moi poñedora. E mira o jalo, que como se parece a Cristiano Ronaldo, mira. E Messi non tes, é unha chueca que teño aí unha... O porno. Neste país, igual non o sabedes, pero a min contoume o meu querido Tuto, porque el viviu uno de primeira man, doblouse porno. Seguramente non consumides, xa imagino, non? Seredes máis de documentales, lóxicamente, non? Como todo o mundo. Doblouse, foi nunha folga de doblaxe en Madrid. Dixeron, bueno, a ver se en provincias non lo hacen. E chamaron a Coruña a un estudio de doblaxe. Imaginade a conversa, chamo de María, que soy los gallegos, e dice, e tú quién eres? Hombre, te amo en Madrid, joder, se te nota el acento muchísimo, Mira, era por si nos podíais doblar unas pornitos este fin de semana que nos corren un poco de prisa para el blues. Dice, hombre, voy a preguntar un momentito. Preguntó ellos dobladores, pero estaba lío de Magnum e dixo, eu non me rebaixo a eso. Había unha do Opus interesada, pero frenaron, le dijeron, María Fernanda, tú sola no puedes hacer todo. Ela xa lanzada por probar. Final, ninguén quixo, pero o noso maniobrou ben, dixo os técnicos, Toño, Tucho, Milucho, Tino, Sindu. Mirá unha cosiña, hombre. Non podíais venir el fin de semana e doblar aí unas porniños para Madrid, traéis a las chavalas e unas empanadas e...
E eles dixeron, bueno, daquella vale. E fixeron, a fin de semana foron coas chavalas, con Vanesiña, con Jessiquiña, foron todos ali e comeron as empanadas, comeron. O luns ala marcharon as películas pa Madrid, o martes chaman. Hola, que soy, los gallegos? Instinto ese de Madrid, claro, no. ¿Te llegaron las películas? Sí, llegaron bien. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Dice, bueno, mira, vamos a ver. Aquí cuando dicen, te voy a comer la cona, ¿a qué se refieren? Y esto é histórico, Esto pasou de verdade, aínda que non o creades. O de Coruña dixo, e logo que va a ser, hombre? La parrochiña, hombre. Entiendo. E logo en Madrid non hai deso. Así está chueca, arrea, de bote en bote. Ve aquí, collo saxo. Ve aquí, vouche pedir que me acompañes. Esto está... E vou improvisar, porque... Pa que vamos a ensayar? Pudiendo improvisar. Faime unha música medio pornográfica, vale? Porque teño títulos... Un segundo. Creei varias. As primeiras pornos galegas podían ser, eu que sei... Pandereteiras en celo. Non. Sin nada por abaixo. La, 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 la. Eso véndelo. Está a cousa moi mal. Unha cousa na rapa das verjas. Esa Bucedo, entendes? Así unha tipo Mercedes Pesón. Montando a pelo, eu que sei. Toñito de polla. No, a versión porno de mar adentro, moito mar adentro. O que non se atreveu a facer a Amenábar. Cando saía o pobre Ramón San Pedro pola ventana e 20 tantos anos deitado, que vai, mira as leiras. Ai, mira, plantou un millo, mi Lucho, mira. Vai, un puticlub. Entón, ponme unha musiquiña, Marroe, vente pa a luz, non estou che matando a luz. Bueno, como é teu nome? Xoan, que máis? Xoan Leis, ao saxo, señoras e señores. Dalle aí. Ai, é porno de carallo, Títulos como Comía xa na terra xa. Esta vou a saltar, porque vale un pouco forte. Unha de Bears, a pelo no Padornelo. Moito camión, moita grasa, non é? Zorras en Valdeorras. Garganta profunda na Ribeira Sacra. La batea se menea. Esta é moi boa, A ameixa babosa con toxina máis sabrosa. La celtarra se espatarra. Unha lesbi, la cona con grelos. Unha xapa un poquinho para xente maior, orgía en el centro de día. Unha así para bailes de la tercera edad, camello de Viagra. La vikinga y una minga. Esta é moi boa, cuadrilla de portugueses, sexo para varios meses. Marabunta en la Xunta. Un marrano por San Caetano. La mamada de la subdelegada. Me tiro a mi director general y no me asciende. En fin, hai 1000 posibilidades. É cuestión de investimento. E máis de, señor Feijóo. Gracias, Juan. Ata sempre.